Quen ven sendo ela? Pois ela ven sendo a miña nai. Sí, e a nai da miña nai. E tamén a nai da nai da miña naiciña. Pois sí, ela ven sendo a nai de todas as nais galegas. Échenos velliña. Madia levamos, filliños, madia levamos, canto máis velliña, máis sabia. Ai, Dios mío, máis vella que min, onde vas parar? Vaiche no miso, moito máis vella que min. Ela é unha velliña, ela é lista como un allo. Ten un bule bulellón ferve o sangue que eso ronca a pandeireta, eh. Lista. Mira, e se non, vos comprobaredes, ademais de lista, a dozura que desplega en algunhas palabras que nos di. O romantismo e o misterio viven dentro de algunhas e se non facede a proba cando decides saudade, lusco e fusco, morriña, o alén. Outra cousa que fai moitas veces é casar as cousas e o tempo, como aquel home que fai cestos cos vimbios. E se non vos mirade, a palabra enxebre. Vedes como leva o tempo metido na cousa? Eu penso que ela ten esa capacidade tamén de meternos a natureza dentro do ser dos galegos. E se non mirade cando decides chuviscar, nevarengo, no solpor, a noitiña. Fala como eso que vive dentro de nós, ese fume do pensamento, que non sabemos dicilo ben, ledicia, toponear, bico. Ela, ademais, ten o don da diplomacia. Mirade, cando non sea nin moi guapo, nin moi feo, nin moi simpático tampouco, pois ela pode che dicir aquelo de "mira que riquiño". E xa está, non ofendeu a ninguén, que deso se trata a vida. Ai, agora sí, tenche máis xenio tamén, eh? Que cuidadiño cando che chama toxo ou farrapo de gaitas. Oh, capaz de esnaquizarte, esnafrarte ou esmendrellarte. Ai, por que non? Pero cando é máis tenra, é cos meniños e cos trasnos, cos meniños, arrulando nenos. Iso é unha maxia angelical. Tamén lle gusta moito xogar cos sons das palabras, cos cantinelas. Encarraxe, carrabouxo ou carqueixa. É alegre como un aturuxo, é festa rachada, é un fulión. Non me digades vos que se eu digo solaina, non vedes como o sol lle quenta os pés a todos os velliños galegos. E non me digades que cando decides candil, non vedes acendidas todas as lúas. Ela é tamén contundente, porque lle gusta asumir a realidade. Non vive no aire, é realista. Por eso a veces hache dicir aquelo de "agora xa foi, marica, non chores". Pero, inmediatamente, cando te vexa triste, hache de dicir "filliña, malo será". E moitas veces ela a ir chorando sin que ti a vexas. Porque ela é como un paxariño que voa, unha bolboreta. Ela é o bardo que sabe todas as cantigas, as melodías de todas as rimas. Ela é trovadora, filósofa e guerreira. Pois moi ben, amantiños, que de hoxe nun ano volvamos celebrar o Día da Lingua Nai. Facédeo cun viño na cunca. Así é como se bendice e como se dá grazas a esta terra que nos regalou tal tesouro. E se queredes facelo como ela nos di, e como vos galegos, cando acabedes o viño, dádeslle un biquiño á cunca no cu. Que as cousas hai que facelas ben. Somos da terra dos vagalumes e dos luceiros que aniñan no corazón da xente. E iso Tamén o fixo a lingua que pronunciamos dende que dixemos a primeira palabra. Así que agradezámoslle todos o traballiño que en nós fixo a lingua galega.